Este fin de semana, os días venres 13, sábado 14, domingo 15 de decembro o Museo do Grabado de Artes vai realizar o primeiro curso do Grabado V33. O catedrático da Universidade de Salamanca, José Fuentes, e o artista Antonio Navarro imparten este fin de semana no Museo do Grabado de Artes o primeiro curso, o Grabado V33. E a intención do Museo do Grabado para conmemorar o 140 aniversario da publicación do poemario Aires da miña terra realizar unha exposición e editar en 2020 un volume ilustrado deste poemario, primeiro libro dun dos grandes poetas do resurdimento Manuel Curros Enríquez. Os participantes no curso colaborarán na exposición e ilustración do volume coas obras realizadas no taller de grabado. Este curso realizase dende o 13 ao 15 de decembro. O Venres de 4 a 8, o sábado 14 de 10 a 2 e de 4 a 8 e o domingo 15 de 10 a 2 ese domingo día 15 ás 2 realizarase a entrega dos diplomas do curso e poderá verse o resultado do mesmo. Serán entregados polo presidente da Fundación Museo de Artes do Grabado e alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz Rivas. Rematamos neste primeiro bloque informativo. Damos pasos deportes. Pasen boa noite.